Chantada respira xa ambiente festivo dende media tarde. A 32ª edición da Feira do Viño de Chantada xa está en marcha e un importante volume de adegas xa abriron os seus postos ao público, que xa chegou a probar os primeiros viños dunha fin de semana prometedora. O bo tempo marcará sen dúbida as dúas xornadas que quedan por diante. As expectativas, desde logo, son inmellorables, moito mellor que o ano pasado, porque estábamos falando que fai un ano chovía e non parou en todo o fin de semana. Este fin de semana non vai chover. Eu as previsións por chamadas que teño van a ser, creo que, inmellorables. Chamou xente de Asturias, xente de Coruña, xente de Pontevedra. Sí, vai haber moita xente. A valoración final fareina, se queredes, o domingo, pero sí, vai haber moita xente. Adiantar a apertura da feira o venres pola noite parece unha iniciativa sentada dende hai algúns anos, dada a boa resposta de adegas e do público máis local. O sistema parece que os organizadores anteriores funcionaba, sigue funcionando e o que funciona desde logo non vou a cambiar nunca no concello. Este ano participan na feira un total de 13 adegueiros representados en cada un dos stands a xeito de cuba de viño. Ademais das propias adegas, na carpa principal atoparánse dous novos postos dedicados ao servizo dos cataviños, unha novidade que se incorpora por vez primeira na feira chantadina. Iso é moi importante, ademais, que de feito é o stand número 1 e o número 7, exclusivamente para adquirir. É dicir, é obligado comprar o que queira beber viño, comprar o cataviños, incluso poden colgalo ou poden o levar, bueno, de dúas maneiras, hai dous colgantes diferentes, non vai a ensuciar, se non se quere, e logo tamén hai outra novidade, que isto creo que nunca se falou, hai 4 puntos, logo tomaredes tomas, con auga correndo constantemente, para poder enxaguar o cataviños e cambiar de viño ou cambiar de stand, como que irades, a xente pode adaptarse. Vamos a probar en outras feiras de renombre en Galicia, está funcionando así, en Sober levan 2 anos con este sistema, está funcionando, aquí creo que tamén funcionará, e todo o mundo que adquira o cataviños, pois o cataviños solo 2 euros e o cataviños co colgante, hai 2 tipos, 1 euro a máis, 3 euros o conxunto. Os grupos profesionais vinculados ao sector poderán optar polo sistema de devolución do importe despois de utilizar estas copas. Os usuarios individuais terán que adquirir o cataviños e poderán gardalo como recordo, xa que está gravado co emblema do Consello Regulador e da Feira do Viño de Chantada. Moi preto do recinto das adegas existe outra carpa de representación de distintas entidades culturais e relacionadas co turismo e outras actividades. Hoxe xa se respiraba un bo ambiente e esta noite terá lugar a actuación do grupo Yucatán. Pero as dúas xornadas grandes da feira arrancarán mañá sábado con pasarrúas a cargo de diversos grupos de gaiteiros e zanfoñas, concerto da banda de música de Chantada, sen esquecer a subasta de gando frisón que terá lugar a partir das 11 da mañá no mercado gandeiro. Pola tarde haberá animación con distintos grupos e charangas e xa pola noite chegará a verbena a cargo de Royal Orquesta e Saudade 73. A cata oficial celebrarase o domingo, que será outra xornada de pasarrúas e animación. A 1 da tarde terá lugar o pregón a cargo do poeta Xulio López Valcárcel e pola noite a verbena será a cargo das orquestras Trébol e Compostela.